Que tal, saúdos? Nesta noite de sábado marchamos ata o Concello de Boiro. Antes de nada, xa saben que poden participar connosco, interactuar con este programa a través do Twitter, empregando o cancelo Contrastes Boiro. Dito isto, paso xa a presentarlles os 6 protagonistas desta noite. Aquí á miña dereita, o candidato á reelección, o candidato do Partido Popular, Juan Manuel Dieste, boas noites. Boas noites. Candidata do Bloque Nacionalista Galego, Raquel Suárez, boas noites. Hola, moi boa noite. Candidato de Iniciativa Cidadá de Boiro, Manuel Velo, boas noites. Hola, boas noites. Candidato do PSDG PSOE, José Ramón Romero, boas noites. Candidata de Boiro Novo, Dores Torrado, boas noites. Moi boa noite. E por último, candidato de Ciudadanos, Carlos Rodríguez, boas noites. Boas noites. Benvidos os 6 a este Contrastes que dedicamos ao seu concello, o Concello de Boiro. Dito isto, marchamos precisamente ata a súa localidade na procura de máis datos. O Concello de Boiro, no corazón do Barbanza, ocupa unha superficie de máis de 86 km cadrados. Ademais da de Boiro, onde se asenta o principal núcleo, a localidade ten outras 7 parroquias. A súa poboación reduciuse en pouco menos dun cento de persoas con respecto a 2015, situándose agora nos 18.844 habitantes, segundo datos do Instituto Nacional de Estatística. Os boirenses están chamados ás urnas para elixir os seus 17 edís, os mesmos que hai 4 anos. Na última cita coas urnas, o Partido Popular volveu a cadar a maioría absoluta. Os populares sentaron no pleno municipal a 9 representantes, os mesmos que no 2011. O BNG mantívose como a segunda forza máis votada, aínda que retrocedeu dos 4 aos 2 concelleiros. Iniciativa Cidadá de Boiro aumentou a súa representación facéndose con 2 actas, as mesmas que conseguiu o PSDG, que se mantivo. Ademais, no consistorio entraron neste mandato 2 novas forzas, Boiro Novo e Cidadáns, cun representante cada un. A participación nas eleccións do 2015 foi de algo máis do 63%, caendo un chisco máis de 6 puntos en comparativa coa anterior cita electoral do 2011. En canto ao reparto por número de votos, o Partido Popular fixose co apoio de 4.716 veciños. O BNG foi a opción escollida por 1.211 boirenses. Iniciativa Cidadá sumou 958 papeletas, moi de preto o PSDG con 949 votos. As dúas novas forzas que irromperon no Concello, Boiro Novo e Cidadáns, fixéronse con 927 e 620 sufraxios respectivamente. O alcalde, o popular Juan José Dieste, aspira nestes comicios a manter o bastón de mando do municipio. Está no seu poder dende o ano 2011 e sempre con maioría absoluta. Pois precisamente co candidato á reelección arrancamos a rolda inicial. Ten vostede por diante 60 segundos a aquela cámara. Boas noites, veciños e veciñas de Boiro. O día 26 de maio é un día importante onde nos xogamos o futuro. Sabemos todos que chegamos a este goberno pois con un concello endebedado, sin poder pagar as nóminas, e despois de 8 anos de traballo, moitísimo traballo, fomos capaces de manter os servicios, aumentalos sin recortes, modernizar, transformar o concello, facer novas inversións en todos os eidos e podemos crecer. Eso foi gracias a vos, foi gracias á vosa confianza. E o fixemos sen aumentar os impostos nin o IPC durante 8 anos. Co traballo de todos, co voso traballo, porque gobernamos para vos, gobernamos para todos, fomos capaces de acadar o Boiro moderno e transformado que temos agora. Queda moito por facer. Esperamos a vosa confianza e aquí estamos para o que vos decidades. Grazas, señor Dieste. É o momento de escoitar a candidata do Bloque Nacionalista Galego. 60 segundos a aquela cámara. Ben, o BNG de Boiro preséntase a estas eleccións co mellor aval que pode ter, que é o do traballo feito, caracterízanos as políticas de feitos consumados, non de palabrería. Ao longo de toda a legislatura fixemos un traballo intenso como primeira forza de oposición, poñendo sempre por diante os intereses da veciñanza. O BNG non aparece únicamente cando hai eleccións, non aparece cada 4 anos, está sempre aí ao teu carón, sábelo, con xuntanzas parroquiais, con actos, informando sempre dos asuntos que nos afectan e trasladando tamén ao Concello as demandas veciñais. E froito deste traballo temos as ideas claras, temos un proxecto e somos a alternativa ao goberno de improvisación do PP de Boiro, un goberno que se caracteriza por actuar en función do rédito electoralista. Por iso, queremos recuperar a voz para as veciñas e para os veciños de Boiro, queremos un Boiro para as persoas, un Boiro cos mellores servicios, apostando polo público, un Boiro feminista, con conciencia animalista, un Boiro con apoio á actividade económica e, sobre todo, con participación e transparencia. Escoitamos ao candidato de Iniciativa Cidadá de Boiro. Ten por diante vostede 60 segundos a aquela cámara.
Ciudadanos de Boiro, a ciudadanas, estamos en eleccións municipales e é moi importante que as persoas nos responsabilicemos do partido. O partido é un instrumento que ben manejado polas persoas, pois pode dar resultados, sendo mal manejado non. Acabamos de ir ao alcalde de Boiro, algo que eu, como ex-alcalde e conocedor do Concello, sin querer ser respetuoso coa verdade, acaba de decir que acaba de reducir a deuda, prestou o servicio e tal. Eu me gustaría saber onde empleou 115 millóns de euros, porque cerrou os medios de servicios, servicios sociales caros, mantenimiento totalmente inútil, solo cando veñen as eleccións se lle ocurren picharnos a todos. Pero o resto do tempo a xente está sofrindo o que el non faz. Dice que non subiu nada, pero collan ustedes o recibo do catastro, o que subiu un mínimo un 10% anual. Grazas, señor Velo, completou tamén o seu tempo. Imos co minuto inicial do Partido Socialista, a que lea a súa cámara. Hola, boas noites, veciños e veciñas de Boiro. Son José Ramón Romero, máis conocido como Martiño, e presento-me a estas eleccións para a alcaldía de Boiro con un obxectivo claro e moi sinxelo: facer de Boiro un Boiro mellor, un pobo acorde aos tempos que corren e aos tempos que van a vir, porque deseñamos un proxecto no que poder comenzar a traballar xa, pero con unha visión a longo plazo para o Boiro do futuro. Un proxecto que denominamos Axenda 2020-2030, un sitio cos servicios dunha cidade, pero sen perder a calidade de vida dun pobo. Para deseñar e levar a cabo un proxecto destas características precisase moito traballo e un bo equipo. E isto tamén o temos. O primeiro que fixemos os socialistas de Boiro foi formar un equipo renovado, pero con persoas formadas e con experiencia en todos os ámbitos, para poder chegar a todos os sectores da sociedade e poder dar respostas a todas e cada un das demandas e necesidades dos veciños e veciñas de Boiro. Grazas, señor Romero. Escoitamos agora a candidata de Boiro Novo, 60 segundos. Durante este debate exporei cal é o programa de goberno que presenta Boiro Novo ás vindeiras eleccións municipais. Este programa electoral que presentamos hoxe aquí non é froito da improvisación, non son ocurrencias de última hora, sino que é o reflexo en papel do traballo feito polo grupo Boiro Novo durante estes 4 anos. Un traballo moi intenso, un traballo que se reflexa precisamente en que favorecemos a participación cidadá da xente de Boiro nos plenos municipais, un traballo municipal no que Boiro Novo sempre estivo presente en todos os problemas que existiron no noso Concello durante estes 4 anos. Agora, unha vez demostrado que somos quen de estar á altura e de ser a canle de participación cidadá da xente de Boiro, agora queda un paso máis que é gobernar o Concello de Boiro. Grazas, señora Torrado, e a quen dado candidato de Ciudadanos por diante 60 segundos a que la cámara. Boas noites. Son Carlos Rodríguez Muñiz, e desma disculpar que sea moi directo. Nós estamos aquí con 3 obxectivos. O primeiro é gañar as eleccións. O segundo, afastar o señor Dieste da alcaldía. E o terceiro é poñer a Boiro no lugar onde se merece. Non podemos seguir permitindo a falla de transparencia, a nula xestión, a desatención da cidadanía, a inexistencia de proxecto. Todos sabemos o que está a ocorrer en Boiro, e nós non imos a poñernos de lado ante estas situacións. Pero hoxe estamos aquí para falar de xestión. E como boirense, quero dirixirme directamente ao candidato do PSOE, que vende unha imaxe de xestor eficiente, con unha pregunta moi directa. Que confianza podemos ter nunha persoa a que se lle encomendou a Federación de Empresarios do Barbanza e acabou facendo desaparecer, deixando un rosario de débedas? De verdade pretende facernos creer que unha persoa que non foi capaz de administrar unha entidade con un presuposto de menos de 100.000 euros vai ser capaz de administrar unha entidade con 15 millóns de euros? Rematou xa a súa intervención. Bueno, temos por diante pouco máis de 20 minutos para falar de contado de infraestructuras, de urbanismo e de dotacións de servizos públicos. Son 20 minutos a repartir entre 6 formacións, así que recoméndolles que sexan directos e breves nas súas intervencións. Voulle preguntar ao candidato á reelección, ao candidato do Partido Popular, polos proxectos que ten en mente, tamén por unha valoración sobre a materia de infraestructuras nos últimos anos. Moi ben, nós o que pretendemos que a nosa xestión creo que hemos conseguido en Boiro en paz, máis humano, máis próspero e máis sostible. Para eso, bueno, conseguimos 39 parques infantiles, zonas de recreo entre xinasios, aero libre e rocódromos, máis de 100 kilómetros
de estradas, camiños e arrueiros, tanto no casco urbano como no rural, do cal máis do 80% son para accesos ao rural ou núcleos do rural, 26 km de abastecemento de agua, 13 km de accesibilidade de beirarrúas, 12 km de separativo de aguas e de alcantarillado. Conseguimos, evidentemente, logros importantes para o mar, como os pantaláns para mariscadores. Está en marcha imparable os pantaláns para bateeiros. Fixemos 2 campos de erva artificial con gradas, vestuarios en Barraña, con gradas en Vista Alegre. Fixemos unha gardería infantil. Está en marcha xa imparable un novo edificio de remo. Fixemos un museo etnográfico de Comoxo, unha nova gardería infantil, 6 parques infantís nos colexios, os paseos do Río Breiro, os paseos de Esteiro, pistas de esquís, o novo pabellón de Bealo, a remodelación de Praia Xardín, Santa Baia e outros. Acabamos o viveiro de empresas Mirador da Madalena e participamos o 50% no Centro Social de Cespón e moitas máis actuacións. De contado, seguimos escoitando, agora damos a palabra ao BNG. Vexo que o señor Dieste xa non sabe en que legislatura fixo as infraestructuras porque acaba de nomear algunhas que xa son da primeira legislatura. Vamos a falar desta últimos 4 anos, por exemplo, a gardería da Galiña Azul, esa xa leva feita na anterior legislatura, digo porque vean que venda as obras pero non sume o que non fixo durante estes 4 anos. En canto aos parques infantiles, sí, hai moitísimos e moitos deles feitos ao tuntún, postos ao tuntún. Hai que colocar os parques infantiles con sentidiño común e con xeito, algúns onde nen sequera hai rapaces e outros con difícil acceso, como por exemplo o de Comoxo, que os rapaces están abaixo e teñen que cruzar unha carretera xeral para poder acceder ao parque infantil que usted colocou onde ao museo etnográfico. En canto ás infraestructuras xerais de Boiro, é onde deixa o seu selo de abandono o goberno do señor Dieste. O primeiro, o aparcadoiro de Negral, leva 8 anos pechado a calecanto, non está para o servicio dos veciños, ali os veciños non podemos aparcar, pero pola contra sí que está disponible para que se metan ali outros materiais e outros coches. Non contentos con eso, gasta do erario público, dos cartos de toda a veciñanza, máis de 20.000 euros ao ano en un alugueiro dunha parcela privada para dotalo de aparcamento. O viveiro de empresas dotado sin dotar de actividade, sin funcionalidade, coas posibilidades de emprego que podía trepar a nosa mocidade, para xente en paro, coas posibilidades que ofrece se estivera ao xeito. A piscina municipal, outra infraestructura, explotada por unha empresa a que non se lle exixe nin siquiera que faga un mantemento, que a poña en bo uso e que faga unha xestión dela, e que quero recordar que é unha empresa que xa se lle acabou o contrato e que leva con máis dun ano co contrato prorrogado. Iniciativa Cidade de Boiro. Bueno, eu cando oigo falar ao señor Dieste, xa estou acostumbrado durante 8 anos, fabula moito, eu non vexo que o traballo de 8 anos, porque resulta que está dicindo 100 km de rúas, se non abriu ni un metro. Está dicindo 20 km de agua, de tuberías de agua, tampouco. E desde logo é imposible aclarar a situación de Boiro con un alcalde que leva 8 anos seguidos contando os milongas que non responden á realidade. Consumiu 115 millóns de euros e non sabemos onde están. Non ha desconectado toda a ciudadanía dos servicios básicos, por exemplo, servicios sociales. Cerrou a radio de comunicación de participación dos agentes sociales. Non convoca os plenos, nos comiu 6 ou 7 plenos ordinarios e os convoca fora de praza para que non asista a xente. Este dice que baixou a deuda, atribúe ao goberno anterior a subida dunha deuda descomunal que a baixou. É mentira. O que pasa é que temos papeles, é moi difícil. Eu teños aquí para demostrar que non baixou nada a deuda municipal, non a baixou. Foi o Partido Popular que a puxo 7,5 millóns e 7,5 millóns sigue. Eu podo demostrar, o que pasa que aquí cada un non verá como quere, pero os papeles cantan. Non fixo, este non é o traballo, señor Dieste, non é o traballo de 8 anos. Di que non coa cabeza o señor Dieste, agora escoitamos ao Partido Socialista. Sí, bueno, por alusións debo a contestar ao señor Carlos Muñiz, porque, bueno, que ser unha falta de respeto pola súa parte, xa non só a min, sino ao equipo de xente que estuvemos traballando na Federación. Bueno, vou a dedicar esta primeira intervención para calarlle a boca dunha
dunha vez. Quer dicir, o equipo entramos no 2000, en febreiro de 2012, estaba o señor Carlos tamén nese equipo. A verdade é que cando entrín sabía que estaba mal, pero non estaba moi mal, a verdade. Quer dicir, nos 5 anos o que fixemos foi sanear a federación, el lo sabe, quer dicir, se ten algunha empresa que se lle deba, pois que a presente, quer dicir, el sabía que había un camiño sin salida nesa federación, polo que se estaba arrastrando, que había que devolver subvencións, o que sí, el descapitalizou o AVE, el sí, quer dicir, los 4 anos que estuvo, encontrouse con 70.000 euros e marchou porque xa había, os empleados cobraban cando cobraban, quer dicir, gracias a Dios, Boiro é un pueblo pequeno, todos nos conocemos e sabemos quen é Carlos Muñiz, que todo o que toca, pois, o funde, aí están os feitos. Eu estou en 4 empresas, gracias a Deus como administrador, as 4 van ben e a xestión está aí. A verdade é que me doi porque ele estuvo aí e non só é unha falta de respeto a min, sino unha falta de respeto a toda a xente que estamos traballando. Boiro Novo. Bueno, eu volvo ao importante deste debate, que é falar de infraestructuras que todo o mundo en Boiro sabe perfectamente da perda de potencialidade que Boiro sufriu nestes últimos 8 anos. Todo o mundo sabe que antes Boiro era un referente comarcal, incluso galego, que estivemos dando pasos atrás durante estas 2 legislaturas. Hai moitas infraestructuras que quedaron no caixón, incluso que falan do saneamento, a terceira fase de saneamento do río Coroño, que era un saneamento importante e que leva 4 anos, 8, no caixón do despacho da alcaldía, pero tamén moitas infraestructuras, moitas propostas que levou Boiro Novo durante estes 4 anos traballadas coa xente, como pode ser o Parque Infantil Cuberto, que había unha subvención en concreto que financiaba este tipo de actuacións e que o Goberno do Partido Popular, aínda sabendas que había unha gran demanda por parte da xente do noso Concello, non quixo solicitar esa subvención para facer esta dotación tan importante para o noso Concello. E tamén, falando de infraestructuras de desenvolvemento, tamén a rúa principal de Boiro, que hubo un gran movimento veciñal poñendo encima da mesa a necesidade de facer unha intervención nesa rúa tan emblemática para o noso Concello como é a rúa principal, habendo un movimento cidadá nese sentido, habendo mocións presentadas e o Goberno do Partido Popular non moveu ni un só. Ciudadanos. Bueno, moi brevemente non quero que centralice o tema da Federación ou o tema da AVE, o que nos traes aquí, pero o que quero dicir é que, bueno, eu creo que polos meus feitos me conocen en Boiro. Cando eu entrei na AVE, había un presuposto de 30.000 euros e cando a 6 anos máis tarde había un orzamento de 300.000 euros. É dicir, un incremento do 100%. Perdón, do 300%. Por outra parte, cando nos lle entregamos á Federación, cando nos lle pedimos ao señor Romero que se ocupara da Federación, lle entregamos cunha folla de ruta e dixemos que o obxectivo era conseguir integrar todas as asociacións na Federación. As asociacións tiñan pouca saída. Obviou a folla de ruta, quiso ir polo seu lado e o que conseguiu, e ademais están as empresas aí, eu non vou revelar os nombres, porque evidentemente a Lei de Protección de Datos non mo permite, están as empresas aí coas débedas pendientes, hai un traballador que se despideu, que foi despedido, e ao que tuvo que indemnizar o Fogasa, e hai unha porta que se pechou e se marchou deixando subvencións que hai que devolver por non estar justificadas en tempo e forma e deixando unha situación que, desde logo, nadie vai responder por ela. Grazas, señor Rodríguez. Eu preguntaba por infraestructuras, vostedes poden dicir aquí lo que consideren idóneo en cada unha das intervencións. Devolvemos a palabra ao candidato do Partido Popular e seguimos falando de infraestructuras. Bueno, está marchado Pazo de Goiáns en moitas máis inversións que eu non son capaz a decir aquí, senón non me levaría tamén. En primeiro lugar, por contestar ao señor Velo, os impostos en Boiro do catastro os subeu o goberno tripartito, unha revalorización e un catastrazo no 2008. O Concello ten solo o mínimo permitido por a lei que se aplica, que é o 0,4%, e non se tocou ningún outro imposto. Os parques infantís foron ubicados e colocados e pedidos polos veciños. Os aparcamentos
Os aparcamentos a Boqueira da Negral costou cada aparcamento 35.000 euros. Para personal necesítanse 6.000 euros ao mes. Hai que meter a maquinaria, hai que pagar reparacións, combustibles, suministros. Nós, xa o personal, 6.000 euros ao mes, que tens que meter personas para vacacións, atender sábados e domingos e 2 turnos, supera con creces 2.300 euros ao mes que pagamos por 102 aparcamentos cando ali hai 80 plazas. Eu creo que a ventaxa, os números están a vista e os foros están a vista. Vamos a dar a utilidade, non vamos a despreciar eso. O viveiro de empresas sí que se deu actividade. Se fixo o viveiro de empresas íntegramente que estaba sin facer, se fixeron 2 novas aulas de informática, un centro de formación para socioatención a dependientes, se fixo 5 obradoiros xa, 4 deles no viveiro de empresas, 2 de restauración, 2 de xardinería, e se lle dou utilidade. En canto ao saneamento, Brevemente. 11 millóns de euros nos últimos 10 anos a Xunta de Galicia, o parque infantil coberto leva aí no noso programa, e na rúa principal sí que fixemos actuacións, e está o aforro enerxético. Imos co BNG. En canto ao aparcadoiro, non sei que criterio ten o señor Diaste, porque di que ten que gastar moito en persoal, cando ese aparcadoiro ten persoal na pista na parcela que alquilou cos cartos de todos os veciños, que se está lucrando un particular aí, que persoal vai poñer? Porque no parquín da Negral usted podía abrir a porta que accederan. O Concello está para dar servicios. O Concello está para dar servicios, non está para sacar réditos. Fala do gasto en persoal, cando agora o aparcadeiro que está debaixo do Concello abre tamén aos domingos. Ese que pasa, non ten gasto. Ao mellor é unha vontade, o que falta de vontade política é de dar servicio aos veciños. Si ten que gastar en maquinaria foi porque xa antes o desmantelou, porque ese aparcadoiro, recordolle que fai anos tiña a maquinaria necesaria para estar en funcionamento. Desmantelouna, quitouna dali, levouna para outro lado, non me extraña que agora necesite a inversión. En canto ao Pazo de Goiáns, home, debería como mínimo de sentir algo de vergoña cando tuvo ese patrimonio, ese referente cultural e turístico que temos todos os veciños de Boiro abandonados durante as 2 legislaturas, e que se acorda agora de mirar polo Pazo de Goiáns porque sabe que é unha infraestructura moi demandada por parte non só dos veciños de Boiro, sino de toda a comarca, porque podía ser un referente cultural e turístico para todos, e acordalle agora porque vai haber eleccións, mirar polo Pazo de Goiáns. En canto aos pantaláns, home, por favor, que os pantaláns xa co goberno cando estaba o Bloque no goberno xa estaban proxectados e orzamentados, xa había un orzamento para mentre os pantaláns levamos 8 anos. Grazas. Bueno, desde logo, eu vou a insistir, é imposible ser creativos e ser positivos para a gobernanza de Boiro con un alcalde así. Un alcalde que prescinde de todo o mundo, porque, xa digo, non cortou toda a participación ciudadana. O Pazo de Goiáns hai ano e medio que pediu un crédito, e tan mala é a gestión que non foi capaz de adjudicalo á empresa. Ano e medio, ano e medio. Non foi capaz. E isto non minta, tamén dixo que tiña, por Club de Remo do Cabo de Cruz, xa tiña anterior no plano. Rollecón, o levou. Non me interrompa, por favor, que estou no meu turno. Poden interrumpirse cando consideren, sí. pero unha Vale, cousa pequena, non? Tampouco apoderarse dos turnos dos demais. Moi ben, vamos a ver. O Pazo de Goiáns é vergonza pública. Fui usted ali co casco, sin asesores, sin nada, dixo que lo feito un Cristo. Costou as vigas de Riga, que é unha madeira estupenda. Pero aparte deso, o Club de Remo de Cabo de Cruz está engañando usted. Xa o veu engañando estes 2 últimos anos ou 3, que tiña 400.000 euros nos presupuestos, e non cartos, nos presupuestos son números, e non quitounos. Agora metiu a prisas e correndo 350, tampouco ten os cartos, 350.000 euros. Pero aparte deso, tirou usted para demostrar de que vai facer algo. Usted acaba con Boiro. Usted foi un atraso fundamental para Boiro. Foi unha desgracia para Boiro, para quen entenda, para quen entenda. E desde logo, hai quen entenda, e eu me encontro dentro deso que me entendo. Me dá vergonza ter un alcalde así, que vai a reunión con mala imagen mascando chicle. Pero ademais é unha das cousas que non ten nin respeto polos demais.
Partido E eu Socialista. diría aos compañeros que non Imos co entraran Partido nesas Socialista a ver cousas. que nos conta de Os infraestructuras. compañeros dese que tuveron arreglindo pois. a AVE e o Deixamos que outro, fale o Partido que non entren Socialista. neso, No, pero non te preocupes, que o Cidadán vai poñer a cada un no seu sitio, non te preocupes, Belén. Temos O bastante que facer Cidadán sin son eso. moi sabios e saben quen Explico é coas cada un. facerán, explico coas Por eso. Entonces, mira, nos vamos a ir en positivo, quer dicir, nos temos un proxecto para o parque da Negral, no que é a esplanada, facer unha estación de buses. Boiro é unha población con casi 19.000 habitantes, esperemos que alcancemos os 20.000 e necesita unha estación de buses acorde á súa población. Que faríamos con isto? Aparte de abrir o parking da Grenal. Simplemente dicirlle ao señor alcalde que eu creo que se equivocou no tema do parking, que dicir, antes de habilitar o espacio que vostede habilitou, porque se está pagando 1.700 euros, había outras solucións, que dicir, para nós queremos, que dicir, abrir ese parking o da Negral, que dicir, con 80 plazas, montendo unha estación de buses en superficie, gañando tamén máis ou menos unhas 100 plazas, que dicir, temos na Avenida Constitución, entre a rotonda de Abanqueiro e a rotonda de Espiñeira, unha zona de camións, que dicir, eu entendo que no seu día pois os camións pois causaban un problema no centro de Boiro. No seu día, pois oye, se levaron para ali, foi unha boa medida, pero agora están estropeando ali máis de 100 plazas. Boiro Novo. Bueno, o que é certo que durante estes 8 anos de goberno do Partido Popular está claro que o señor Dieste non abriu determinadas infraestructuras por capricho de ser logros de outros gobernos municipais. Evidentemente, tal e como falan os compañeiros, o parking da Negral é incrible que ca necesidade de aparcamento que hai no noso concello, pois que non está aberto. Solicítallo a xente, solicítallo a asociación, comerciantes, os profesionales da hostelería, é algo que é incrible que a día de hoxe este sin funcionar. E especialmente que despois que vai a abrir un novo zona de aparcamento costándolle máis recursos para o Concello de Boiro, salvo que ustedes queiran desarrollar a zona que este ao entorno dese parking polo que vostedes están pagando cando hai un parking público ao servicio da xente. Do mesmo xeito tamén co Pazo de Joiáns é evidente que era un capricho do goberno do Partido Popular deixalo esmorecer. No seu día, eses 500.000 euros que estaban nos presupostos xerais do Estado non foi quen de conseguir facer as actuacións correspondentes de colocar teitos, ventás, portas, para que non se deteriorara máis. O Pazo de Joiáns pode ser como a Catedral de Santiago para o noso concello, pode ser o referente cultural do noso concello e a verdade que é unha desgracia que a día de hoxe que se ven este deteriorado e sabendo os informes que hai do grado de abandono do mesmo. Ciudadanos. Bueno, antes de nada gustaríame facer unha anotación en relación con un comentario que fixo o señor Dieste, donde di que contribuíron co 50% ao arranxo do Centro Social de Cespón. Eso non é certo. O Centro Social de Cespón foi sufragado íntegramente con 300.000 euros pola comunidade de Montes de Cespón. Vostede, o Concello, o único que fixo foi aportar o proxecto, única e exclusivamente. Aportamos diñeiro. Ben, pero dito isto, o que quero decir é que hai unha serie de abandonos con unha serie de infraestructuras de edificios públicos no Concello de Boiro que van un pouco en contradición con esa imaxe que vende o señor Dieste de xestor e de home de empresa. Calquer home de empresa que ten sen render o edificio das Colonias, o centro de hostelería de Espiñeira, o parking da Boqueira da Negral, o local de 500 metros cuadrados que hai... Non me interrumpa, por favor, señor Dieste. O local de 500 metros cuadrados que hai na entreplanta do Concello, calquer home de empresa que teña sen render eses activos está na calle, directamente. Está na calle. Que é o que está funcionando? A calle chama a funcionar. Funcionar é ter formación cualificada, formación que de algún xeito teña unha cualificación que permita atopar traballo de calidade aos traballadores. Usted o que está facendo é, ni máis ni menos, cursos de formación profesional, de formación ocupacional, que ao final non revirten unha calidade na formación e non teñen a consecuencia de atopar
postos de traballo. Bueno, como foron múltiples as alusións que houve o candidato á reelección, voulle dar uns segundos adicionais para que poida explicarse en base ás diferentes alusións que se foron sucedendo e marchamos a publicidade. Eu quería explicar, Adiante, cando queira. o que vou a facer. Cando queira. Contestaré ás alegacións, empezo, co seu permiso. Bueno, nós temos máis proxecto, temos moita ilusión, moita forza, vamos a ir a por máis estradas, máis saneamento, máis abastecemento de agua, máis accesibilidade de beirarrúas, vamos a facer as beirarrúas de Esteiro, Berres, Ferreiros, en Cespón, Catadoiro, a renovar a lonxa, os novos pantaláns de Escarabote, a rampa de Ancados, os campos de erva artificial en Bealo, Lampón, Cures e a Banqueiro, un plan de infraestructuras deportivas, a piscina municipal a remodelaremos, melloras no centro de saúde, novas prazas de aparcamento, praza da Mancomunidade a vamos a humanizar e a final de Pablo Iglesias, vamos a crear novos postos e renovar o mercado municipal, wifi en lugares públicos, edificios públicos, un parque infantil cuberto. Se lle parece, facemos agora unha pausa para a publicidade, estamos de volta, agora mesmo no Contrastes Boiro. Pois seguimos no Contrastes Boiro neste debate a 6 aquí en Canal Rías Baixas e agora imos falar de economía, de emprego e de sectores productivos. Voulle preguntar á candidata do Bloque Nacionalista Galego precisamente polas súas ideas, as súas iniciativas para mellorar a economía local e tamén para fomentar o emprego na localidade. Gracias. Pois mira, falaba o señor Dieste do funcionamento do viveiro de empresas, no que o que se fan son obradoiros subvencionados pola Xunta e aí queda a cousa. E o viveiro de empresas ofrecería moitas posibilidades de emprego para a mocidade, habilitándolle espacios sempre desde a iniciativa pública do Concello, apoiando, xa digo, a actividade económica é algo que nos está facendo. Dende BNG o queremos favorecer esas políticas que dean posibilidades de traballo para a nosa mocidade, promovendo ademais a unión de todos os axentes sociais e empresariais para favorecer precisamente esa mellora do emprego. A mellora do polígono industrial tamén é unha necesidade, en canto á limpeza, á vixilancia, incluso eliminar os malos olores que agora están padecendo ali. Hai que mellorar tamén a praza de abastos. No BNG apostamos tamén por dinamizar o comercio local, é algo que facemos xa dende a oposición e temos intención de facelo dende o goberno porque é moi necesario. A economía revirte no pobo cando os veciños e as veciñas consumimos no noso pobo. Internet, estender a rede de internet a todos os puntos do noso municipio. Hoxe en día é unha ferramenta, moitos os veciños dependen de internet, das redes, das novas tecnoloxías para desenvolver tamén o seu traballo, é algo polo que apostamos dende o BNG. E despois fomentar novos nichos de emprego que poden ser a través de cultivos... 10 segundos. Gracias. Poden ser a través de cultivos, outra forma máis sustentable entre os nosos montes, erradicar o eucalipto con cultivos que den posibilidades de emprego e posibilidades económicas á Iniciativa Cidade de Boiro, cando queira. Bueno, eu non vou explicar aquí o programa que lle vai chegar ás casas a todos os ciudadanos, é unha carta comprometéndome a facer o que está nese programa. O programa facémolos todos, o que pasa é que uns cumplen outros non. No caso do señor Dieste non o cumple, porque aquí está. Ven ustedes o programa de 2011, e ainda hoxe solo cumpliu o subrayado con amarillo, solo eso. O verde non o cumpliu. E isto é unha das cousas que están aí. Que fixo agora últimamente? Pois fixo que unhas filigranas de madeira con luces e a calle principal mal iluminada cos accidentes que hai. Luces no campo, ali ao final do Río Obreiro, e luces en Praia Jardín que de noite non vai nadie. E entón este é o paseo marítimo de Carragueiros que modificaron o meu proxecto, que deixei eu, e meteron de madeira, e este señor sigue metendo madeira para que donde 3 ou 4 anos se pudra. Entón o señor Dieste non ten nada que dizer. Usted sempre fai os outros. Ten a costume de dicir, adjudica obras do Concello a contratistas e deixen diante das casas mal, que un señor o outro día dice que teñen que salir con botas, e lle van a reclamar, dice, reclamo yo ao contratista. É usted o que ten que defender aos ciudadanos. Mira unha cousa, se eu na aldea do Monte dixera, ou os teléfonos,
e dixera que iso non era competencia, que é competencia de Fenosa ou competencia de Telefónica, hoxe os das 15 aldeas do monte estarían sin luz. Ou, por exemplo, os de Sí, bueno, como os bom teléfonos empresario que expón a Bealo. que son, vamos a apostar polo emprego, quer dicir, o noso programa vai basado en dous pilares básicos. Por un lado, o emprego, porque creemos, quer dicir, que se nun pobo hai emprego hai vida, se non hai emprego non hai vida, e outro, os servicios de primeira, quer dicir, servicios de unha ciudad ca calidad de vida dun pobo. Para conseguir emprego, naturalmente, a potenciación do polígono industrial, posta en marcha do Vieiro de Empresas, que xa está listo, pero hai que poñer en funcionamento, unha zona de coworking, quer dicir, o Concello, a final do 2018, acaba de firmar un convenio de 150.000 euros bienal para unha zona de coworking, hai que poñerla en marcha, hai que montar ali, nese viveiro de empresas, un punto PAI, un punto de atención ao emprendedor, hai que montar novos obradeiros de empreo, hai que solicitar o aumento da formación tanto continua para traballadores como para desempregados, quer dicir, a AFD, hai que facer unha boa formación profesional para o emprego, potenciar o servicio de orientación laboral que ten o Concello, e hai que implicar a todas as asociacións de carácter empresarial que se involucren no proxecto. Naturalmente, todo ven dado tamén da defensa da educación pública, quer dicir, temos que potenciar o centro de FP de Espiñeira, quer dicir, hai que modernizar a formación profesional adaptando as súas titulacións ao sector productivo do Concello e da comarca, evitando duplicidades nos concellos limítrofes. Tamén hai que estar sempre en consulta coas empresas e institucións para incorporar as competencias digitais máis avanzadas como a robótica, 3D, digital. Boiro Novo. Bueno, varias puntualizacións con respecto ao bloque anterior. En primeiro lugar, agora promete o Partido Popular un parque infantil cuberto cando había unha subvención que financiaría íntegramente ese parque infantil, pero como propoñía Boiro Novo, pois xa non tiña interés por parte dela. Ahora o mete no programa electoral, non sabemos se vai a cumplir, se fai como a residencia da terceira idade que leva 3 anos consecutivos prometéndoa e sin chegar a xestión, non. Por outra parte, tamén había unha moción en concreto do carril bici. Houbo unha infraestructura que se creou no entorno do río Obreiro, que se pudo a oportunidade de poder conectar ese carril bici, e en estes 8 anos de goberno do Partido Popular non fixo ni un metro de carril bici. Hoxe en día un boiro moderno, un boiro sostible, é aquel que fai programas de mobilidade, que manteña o que ten e que poda ser unha mobilidade sostible no noso Concello. Nós tamén apostamos por buscar unha alternativa ao tráfico pesado para que non teña que pasar polo casco urbano, unha conexión que conecte dende Cabo de Cruz ata a zona de Abanqueiro, para evitar que a través do casco urbano poda pasar este tipo de vehículos pesados, camións, e así poder suprimir os semáforos da calle ancha e crear unha glorieta nesa zona. É importante nas infraestructuras, pero tamén é moi importante o emprego. 8 anos, tendo en conta, como decía nesta reseña inicial do programa, donde perdemos poboación, donde Boiro perdeu poboación, donde moitísima xente morza marchou, a verdade que ter o viveiro de Pechas aínda a día de hoxe pechado, pois a verdade que é lamentable. Ciudadanos. Bueno, eu creo que é bastante evidente que o señor Dieste nunca lle preocupou o máis mínimo o tecido económico nin a creación de emprego, absolutamente nada, non? E iso demostra pois, o feito de que tuvera un desinterese tan absoluto pola formación profesional. El di que ten formación profesional cando en realidad son cursos de formación ocupacional, non? Non ten absolutamente nada que ver. Nos falamos de adaptar a formación profesional á demanda das empresas locais. Falamos de preocuparnos de que un centro como o de Espiñeira este a punto de desaparecer a formación profesional del. Nós o que propoñemos é a creación, por unha parte en materia de economía, dun censo de empresas locais para a contratación de obras e servicios do Concello. Todo o que non sea concurso público. Vostede leva anos dándolle traballo a empresas de fora. As empresas que pagan impostos en Boiro son as que menos traballo teñen. Sectores marisqueiro e bateeiro. Bueno, eu creo que pouco máis cabe decir do tema dos pantaláns, non? Os pantaláns levan aí 8 anos, o primeiro porto mexilloeiro de Galicia, tendo que abarloarse, tendo que marcharse a Póvoa, en fin. Plan integral de alumeado público. Non se pode ter un comercio dinámico sin que haxa alumeado nas rúas. Boiro é unha verdadeira penumbra. Por outra parte, pretendemos a implantación da banda ancha e acceso a internet en todo o municipio. Partido Popular.
Bueno, non vou responder a todas as críticas que non son verdade, pero vamos, co que fixamos, que non fixamos nada. Inversión no polígono industrial 1 millón de euros. Fibra óptica ten, videovigilancia, 26 cámaras, suministro de agua, foi o primeiro que solucionamos, primeiro problema, a estrada a Comoxo, conexión ca carretera provincial, iluminación, accesibilidade de sinaléctrica, e a Escola de Hostelería está funcionando, eso é formación profesional. O vivero de empresas que vamos a facer de novo. O Centro de Formación Sociosanitaria para Dependentes e Formación, 5 brandeiros de emprego, aulas senior da UNED, fixemos a circunvalación da fase 1, fase 2, 2 aulas de informática, 102 aparcamentos para o comercio, con 4 anos sen subas de impostos, e temos o título de Concello Emprendedor. Sabe por que isto? Por axudar ás empresas. Bonificacións fiscales de ata o 90% para crear novas empresas e postos de traballo. Isto non regala calquera. Están encantados os comerciantes de Boiro. Acredita institucionalmente o que necesita Galicia, o que necesita Boiro para competir con Portugal. Pero, mira, o paseo do Río Breiro, que estamos falando de turismo, é importante. O Río Coroño é importante. O Mirador da Madalena é importante. As 9 bandeiras azules que collamos con 3 son importantes. A mellora das infraestructuras das praias notables son importantes. O plan director que estamos facendo de Goiás é importante. A ampliación do novo polígono industrial que vamos a conseguir é importante. O demais aplanes de aparcamento é importante. O de Concoworking xa está firmado en enero por este alcalde. Está firmado todo. A humanización da Plaza Mancomunidade para o turismo é importante. E os paseos de Caragueiro, Esteiro e Goiás é importante. Todo eso é importante, todo eso se fixo. Se formaron 90 personas e se inverteu máis de 1.200.000 euros en formación e 900.000 euros xa en obradeiros de emprego para traballo e cobrando os chavales. Faláronse de varios sectores productivos, falouse do sector do marisqueo, do sector do mar, tamén se falou do turismo, tamén do sector industrial. Voulle preguntar á candidata do BNG e arrancamos outra rolda de intervencións sobre que sectores da economía local compre incentivar segundo o seu criterio. Sí, bueno, eu non deixo de estar impresionada, non? Porque ao señor Díaz de todas as boas ocurrencias e ideas lle veñen agora, cando leva 8 anos gobernando, e que lle veñen agora todas as ideas xuntas. Para favorecer o emprego e a economía, son importantes tamén os sectores productivos. Foi un problema, non só durante toda esta legislatura, sino durante os 8 anos, as 2 legislaturas que leva o señor Díaz no goberno de Boiro, foron un problema os verquidos. Os verquidos son moi perigosos para a nosa ría, porque sabe que en Boiro, directamente todos vivimos do mar. Hai que cuidar os nosos sectores productivos. Non houve un correcto mantemento dos pozos de bombeo, dos tanques de tormenta. Dos tanques de tormenta da praia de Barraña estuvo botando verteduras ao mar, non sei durante cantos días seguidos. Cando as mariscadoras puxeron a queixa e viñeron ao bloque desde a oposición para que reclamáramos esas melloras, estiveronlle pasando a pelota uns aos outros, dende o goberno á empresa que leva o mantemento, da empresa que leva o mantemento, todo eran problemas. Os verquidos, as verteduras á ría foron unha realidade e algo que queremos mellorar. Tamén hai que dende o bloque, queremos ir ao 100% da separación de pluviais e fecais, é necesaria unha segunda depuradora para Boiro. Levámoslo xa durante na outra legislatura no programa e volvémoslo a levar, porque o compromiso que a nosa rías e con os sectores productivos é algo que queremos poñer en valor. O que pon valor o Concello é os bons gobernos, un bo alcalde que sea capaz de dirigir o Concello. Actualmente o Concello de Boiro con Dieste perde os servicios. Os ciudadanos van ao Concello e non está, non contesta os suscritos, non dá as licencias, non fai caso á oposición. É verdade que tivemos aí 4 anos presentando todas as mocións, pero foi tempo perdido porque xa sabedes que non nos aprobou. Coa súa maioría absoluta, plas. E ademais deso, aunque se aprobou, como por exemplo a Casa do Mar de Cabo de Cruz, a residencia e a varias, pois non nos executou, non nos executa. Cando a lei obriga ao alcalde a ejecutar os acordos tomados no Concello. Cercena todo, non hai interventor que lle pare. Está imputado porque adjudica obras a dedo, sin presupuestos. E entonces el está imputado e ten a suerte que non nos acusamos de que está imputado, tan exigente noutros sitios a oposición.
e está imputado porque adjudica as obras a dedo, dallas a xente que non as subasta adecuadamente, nunca subastou, nunca fixo unha subasta, a diferencia de cando estaba eu, e aparte deso, cerrou todos os vías de comunicación, radio, comunicación coa oposición, co pueblo, porque non convoca os plenos cando legalmente están constituídos o segundo jueves de cada mes. É un atraso, é un atranco. Se queredes que Boiro prospere, ten que primeiro funcionar a máquina municipal, e para eso ten que ter un piloto, un bo capitán. Grazas. Quero lembrar que cando se produce algún tipo de acusación ou algún tipo de comentario... No, esa é a crítica política. Quero lembralo a nivel xeral aos convidados, cando se produce algún tipo de comentario que consideren que non é así, poden retrucar mínimamente, xa saben que o tempo é moi limitado, non perdan a ocasión de dicir o que creen que é conveniente. Non diga que o interrompa perfectamente. Imos dar por alusións por esta cuestión 20 segundiños, imos co Partido Socialista sobre a cuestión da imputación que comentaba o candidato Velo. Sobre outros asuntos, pasamos á seguinte rolda. Aquí está a súa imputación, que non é imputación. Xa lle cairá o pelo, non se preocupe. Non se preocupe, xa lle cairá o pelo. Está imputado deixamos que agora argumente ele. Sentenciar. Deixamos que argumente o señor Dieste. Non lle para un interventor. Señor Velo, deixamos que argumente o señor Dieste agora. Nin lle para un interventor, nin un secretario, nin nada, nin un arquitecto. Deixamos que argumente o señor Dieste e imos co Partido Socialista. Bueno, pero eu quero defender o que é verdade. Xa rematou o seu tempo. Eu non administro os interventores e a mobilidade dos interventores son eles mesmos e a Dirección Xeral da Administración Local. Porque pide moitas cousas que non é legales. A esa imputación política de varios grupos para electoralista, bueno, claro, usted non fai electoralismo. Expirou en xaneiro deste ano e o caso vaise a archivar, está archivado... sí, é usted o juez. Aclarado quedou, imos co Partido Socialista, grazas. O tema do emprego, recuperar os consellos sociales municipales, a escola de idiomas e sobre os sectores productivos, pois hai que potenciar os sectores productivos... Señor Velo, que están na actualidade, que é o tema da industria conserveira, que dicir, o tema da agricultura e marisqueo, temos que potenciar esos sectores productivos, como? Con formación continua para esos traballadores, cun seguimento, cunha potenciación de novos emprendedores en esos sectores, e xa hai que empezar a diversificar sectores. Pode ser o turismo, pode ser o sector forestal, posto que en valor o monte, que dicir, temos un potencial en monte, todas as actividades forestais. E creo que eso vai a potenciar tamén a creación de empleo. Depois, dúas críticas ao señor Dieste, que dicir, as cámaras do polígono de Espiñera non están funcionando, ninguna funcionaron, e sobre as bandeiras azules... Porque hai unha denuncia. Nunca funcionaron, que dicir, polo tema das bandeiras azuis, non sei o que costa, realmente non pude velo, pero quen dá esas bandeiras azules é unha entidade privada que xa fai anos que rechou relacións ca Unión Europea, e outras comunidades non están indo ás bandeiras azules, senón van a outro tipo de certificacións dende a ISO 14001 a outras certificacións europeas que máis. Respecto a isto, o que hai que ter os areales en perfectas condicións, que dicir, non nos valen bandeiras azules, temos que ter uns areales de calidade. Imos con Boiro Novo. Sí, bueno, nós creemos nunha economía diversificada. Boiro non pode depender só dunha única empresa, temos que buscar novos nichos de mercados, temos que buscar novos espacios onde se xenere emprego no noso concello, apostando pola xente moza, apostando pola innovación, e para iso ten que haber un impulso dentro do goberno municipal para poder favorecer este tipo de iniciativas. Nós tamén entendemos no ámbito do turismo que temos que desestacionalizar o turismo no noso concello, nós non podemos competir con sol e praia, sino que temos unha riqueza importante, cultural, medioambiental, como pode ser a recuperación de toda a Serra do Barbanza, como pode ser a recuperación do Pazo de Joiás, para poder poñer en valor todos esos recursos para xerar emprego no noso concello. Non só vale andar de viaxe pola Rochelle, andar de viaxe por facendo vacacións pagadas a conta do Concello para promocionar o turismo, sino que o que temos que facer precisamente é poñer as medidas que permiten que se xere emprego no noso Concello e recursos turísticos para Boiro. A cuestión turística tamén é un asunto importante, fundamental tamén para o desenvolvemento económico do Concello, é un asunto que tamén tiña pendente introducir nos vindeiros minutos, xa que vostede introduce, tamén teñen a oportunidade agora de continuar tamén falando dese sector productivo. Ciudadanos. Bueno, nos creemos que resulta fundamental dinamizar determinados sectores. Primeiro, o sector primario é capital para a economía do noso pobo. O sector marisqueo, o sector do marisqueo, o sector da miticultura, mexilloeiro. O sector do marisqueo, a estas alturas, non ten un plan de xestión de residuos das playas. As algas estánse botando en vertedoiros
incontrolados. O sector do marisqueo a estas alturas non ten ni máis pouco servicios donde poder cambiarse nas praias, o sea, é un sector que tendo a importancia económica que ten para o Concello, realmente ten un trato que está inversamente proporcional. Bueno, con respecto á atracción de empresas e ao dinamismo da economía e do comercio en Boiro, esta é a imaxe que transmite Boiro, non? Esta é a imaxe. Un servicio de recollida de lixo non só ineficiente, senón que ademais, desde o punto de vista urbano, é absolutamente infame. Isto non pode seguir manténdose desta maneira, non? Pudo tirar usted ese o que contenedor propoñemos incluso, sacarlle perfectamente, incluso pudo tirar o vento, Sí, porque pudo tirar. é o vento quen os tira normalmente, quen provoca problemas incluso para a seguridade vial. Bueno, pois preguntamos ao candidato do Partido Popular sobre a cuestión dos sectores productivos que compre seguir incentivando no Concello de Boiro. Pois vamos a seguir incentivando evidentemente o polígono industrial con esa nova ampliación. O sector turístico evidentemente, para ter bandeiras azules a calidad de agua é excelente. E para eso, todo isto que está en azul, que se fixo en Boiro, en Escarabote, Cabo de Cruz e moitas parroquias, aquí hai separativo saneamento para corrixir o exceso de vertidos, o exceso de agua pluviales que iba á depuradora. E iso, esa calidad de agua excelente, é o que cría o marisco e o que enriquece os mariscadores. Vamos a estar 4 anos sin subas de impostos máis, con máis bonificacións, e seguiremos ca promoción turística regional, nacional e internacional. A diversificación xa estamos facendo a través do deporte, a través da cultura, con duatlóns, campeonatos de España, nas praias, no medio da cidade. Cando vostedes protestan que se estorba o comercio, é onde o comercio é o máis que máis rendimento lle saca, pero que ademais sirven todos os elementos para decir, como di moita xente, que Boiro merece a pena visitalo. Seguiremos bonificando, esos non son cartos mal tirados. Hoxe a valoración, señora Dolores, das actuacións do alcalde en promoción turística pola población superan un 60%. Estamos crecendo a un ritmo dentro de 25, nos 8 anos, 25 ou 30% o turismo. Usted, se se fijou esta Semana Santa, vería que Boiro estaba petado. Os veráns cada vez están máis petados. E esa obra do estuario do río Coroño está petada. E son o orgullo en Lalín, Ourense e Lugo. E seguiremos nese rumbo, porque Boiro, como fai o alcalde de Pontevedra, o sea, o que fai o alcalde de Pontevedra está ben, e o que fai o alcalde de Boiro está mal. Empicha, fai humanización, fai promoción internacional, eso está ben. O que fai o alcalde de Boiro está mal. Preguntamos a candidata. Está ben Pontevedra, está ben Boiro. Preguntamos a candidata do BNG sobre a cuestión do turismo, estaba falando. Máis que nada, só hai que ver unha foto de Pontevedra, unha foto de Boiro para ver as diferencias saltan á vista. E vemos que as súas propostas siguen apostando únicamente polo turismo de praia, do turismo do deporte. No bloque de Boiro levamos moitas propostas que ofrecen moitas posibilidades ao turismo. Apostamos tamén por un turismo gastronómico, poñendo en valor os produtos de temporada e, como non, o noso produto estrela en Boiro, que é o mexillón. O mexillón non pode quedar relegado a unha festa do mexillón únicamente no verán. Do mexillón viven moitas familias en Boiro e temos que potenciar o noso produto estrela. Por aí hai que potenciar tamén o turismo. Boiro é moi rico en patrimonio, moi rico en natureza, en paisaxe, e arredor deso podense xerar tamén roteiros, sendeiros, actividades deportivas, tal, que favorecerían tamén que o turismo se chegase ao noso concello. Volvemos a falar do Pazo de Goiáns, o Pazo de Goiáns, que xa tiña que estar rehabilitado hai 8 anos, sería un reclamo turístico tamén moi importante, e tamén revertiría a economía no noso concello, porque o señor Díaz olvídase moito da cultura, pero a cultura tamén atrae turismo, e o turismo revirte tamén na economía, non é só turismo de praia e de deporte. E o deporte tamén hai moitas posibilidades, para o turismo tamén apostamos por un turismo de actividades acuáticas, como pode ser remo, piragüismo. E non sei cando di o señor Díaz, cando vos protestades, porque non sei a quen quería aludir, porque logo dende o bloque nunca se protestou porque se fixerasen actividades deportivas no noso concello, nunca protestamos, non sei a quen quixo aludir usted.
Pode contestar brevemente, se non pasamos a iniciativa cidadá. Non llevo a contestar, Pois imos porque con- todo Boiro sabe o que pasaba nas redes. Pois imos con a iniciativa cidadá sobre as súas propostas en canto ao turismo. Bueno, o turismo, o primeiro que ten que facer o señor Dieste, alcalde en funcións, é abrir os muiños que de Ponte Goiáns, que os viña a ver moito turismo aí, viña autobuses para verlo aí. Entonces, abrir os muiños que estuvo pechados. Ahora sí que ven a selección tamén ven ao Parque o Domingo, o aparcamento, pero estivemos 8 anos dicendo que ia abrir. E este señor, a oposición, eu que fui un alcalde, sin a oposición non se pode gobernar, se non se fai caso ás ideas, non a todas, pero moitas da oposición, non se pode facer nada, nin se é demócrata, nin se pode servir aos ciudadanos. Este señor, unha moción que presentamos, que foi por desfibriladores, que vale cada 1.000 euros, é unha coberta no Vista Alegre, Se está levando. aprobouse, e insistimos moitas veces e non cumpliu o acordo. Ou desfibriladores, que hai moito deporte en Boiro, e se a un chaval lle un ataque, e iso ten que estar ali. Entón, usted obstruye todo o que a iniciativa da oposición. O faina con todos. Faina con todos, só está de acordo se lle vota. E ali no pleno, aquí pode protestar, ali no pleno, cando usted lle critican que leva moi mala crítica, nos vota fora. E entonces, mire, usted non vale para coordinar, para dirigir, a facer funcionar o aparato municipal que tanto nos costa os boirenses, porque nos estuvo subindo o catástrofe constantemente, últimamente hasta metido os cortellos. Imos co Partido E usted dice Socialista. que non é culpable. Gracias, señor Velo. Eso é facenda No, do señor, Estado. é o alcalde, eu tuve 9 anos de alcalde Gracias, e non se subiron... Gracias, señor Velo. Faltando a verdade. No, valor das rutas etnográficas, arqueolóxicas, BTT, senderismo, impulsando deste xeito un turismo responsable. Temos que buscar tamén novos inversores e promocionar o emprendemento no sector turístico, tamén temos que o impulso ao turismo cultural, tamén promoción de festas gastronómicas e produtos locais, fomento do turismo deportivo, potenciar o turismo creativo, programa Paseate con Nos, hai que potencialo, que dicir, a promoción do turismo accesible, que dicir, hai un nicho de mercado, e tamén a promoción do turismo sustentable e ecoturismo. Referente críticas, o tema da xerencia da mancomunidade. Non funciona, non funcionará porque cada certo tempo hai un cambio de líneas de traballo, se cambian os objetivos, se cambian tal, entonces, claro, que decir, se cada xerencia está cambiando claro, as líneas de traballo, eso non vai a funcionar, e que yo ben digan aquí ao señor Carlos Rodríguez. Bueno, pois imos con Boiro Novo. Bueno, pois eu creo que o alcalde debía de estar de vacacións cando en esta Semana Santa pudo ver, falaras con calquer veciño do noso concello, mesmo co sector hosteleiro e comercio, nin falta que fai. Pode ver perfectamente que, evidentemente, o turismo non está mellorando no noso concello, pero que, ademais, como decíamos, non se poñen en valor determinados medios, o paisaxe, o patrimonio, esa riqueza singular que ten o pobo de Boiro e, en concreto, e en xeral, o Galiza, para aos efectos de poñer en valor como un recurso turístico. Non podemos entender como pode haber un burato enorme no Castro de Neixón que en 8 anos foi incapaz de darlle unha solución, foi incapaz, non me interrumpa, foi incapaz de darlle unha solución e utilizalo como un recurso turístico, poñer en valor os castros que temos no noso concello, ou ben tamén, como decía, os sendeiros, os roteiros medioambientais que están traendo a moita xente da zona de Portugal, da zona, a ver, como va... Usted leva 8 anos, ou non se entera? Que na da señora... É que me está interrumpindo, Adiante, digo continúa. eu. En numerosas ocasións fixemos propostas de recuperar todos estes sendeiros patrimoniais porque hai moitísima xente que visita os nosos concellos e, en concreto, vai aos recursos de hostelería do noso concello para ser este tipo de ocio que permite que moita xente de Galicia poda chegarse ao noso concello. De contado escoitamos a vostede, antes imos con Ciudadanos. Bueno, señor Dieste, eu creo que é evidente que vostede nunca tuvo un proxecto político para Boiro, nunca. Sempre foi asalto de mata. Gobernou como se fora un administrador concursal. Non tuvo nunca equipo e, en consecuencia, non hai proxecto, non o hai no ámbito da cultura, non o hai no ámbito da educación e non o hai no ámbito do turismo, lóxicamente. Nós o que propoñemos é que Boiro sexa sede de eventos deportivos e culturais, que o sexa de maneira permanente, e para iso propoñemos, entre outras cousas,
a través dun convenio que se firmou coa Federación Española de Voleibol, a implantación no edificio das colonias de Praia Xardín dun centro de tecnificación deportiva. Un centro de tecnificación deportiva que vai poñer a Boiro no mapa do turismo. Por favor, señor Dieste, non interrumpa. Un centro de tecnificación que vai a poñer a Boiro no mapa do turismo, que vai a permitir que distintas federacións estean aí traballando, que estean alternándose. Vamos a ter esta concentración, vamos a ter visitas de seleccións, de técnicos, conferencias, é dicir, vai poñer a Boiro no mapa do turismo. O sea, 25 centros. E vai poder pagalo o Concello de Boiro? Vamos a ver, é que... Eu creo que vou ter que dar a razón ao señor Romero. Pois déalle a razón a quen queira, pero en principio... Vaya rematando, imos co señor Dieste. Informolle de que a inversión para o seu Eu non son un coñecemento... galáctico, Imos cos señor. propostas en materia de turismo, señor Dieste. Déxeme un segundiño. Non, señor Dieste. Adiante, cando queira sobre o turismo. Sobre o turismo eu xa falei alto e tendido. Pode continuar falando sobre Ora, o as críticas, vamos ver, que as bandeiras azules, calidade de agua ten que ser excelente. Fomos a por 8, que era a Ribeira Grande, non nos la deron por outro tipo de adquisicións. Pero vamos a ir a máis e fomos a máis. Temos un sendeiro azul e temos un centro azul, temos 9. Pero vou a seguir co tema do Anegral. Por cuestión de deficiencias graves estruturales non nos arriesgamos, por cuestión de aforro, de xestión económica e por cuestión de eficacia. 3 millóns de euros se meteu ali, se pagaron que non os valen. Segundo, o Pazo, por que non executou o aval, usted que leva 8 anos no goberno, a empresa que o fixo? Executar o aval. Pero co endedamento que deixastedes vos, primeiro tivemos que pagar as facturas, manter os servicios, e cando pudemos fomos ao Pazo, porque o primeiro son os veciños. O Pazo é importantísimo, está en marcha. Eses 500 metros cuadrados, eses 500 metros que di usted, cando nos chegamos, estaba cheo de basura. E usted o sabía, é máis o jefe dos placeros. Está para utilizar. Hai un Belén, se están facendo actividades sociales, culturales e dinamizadoras. Está vacío de contido. Está vacío para que se fagan cousas. Hombre, claro, nos vamos a ocupar de elementos para que se podan montar exposicións todas as veces. Bueno, eso... Hai que poñer a render os activos municipais, señor. Cando chegamos, a máquina de limpieza rodada estaba parada, ahora funciona. A hidrolimpiadora con que limpiamos as aceras está limpiando as aceras. Sucio. Tuvemos un novo camión de basura en inversión e vamos a ter 2 máis. O Cogorquín, o carril bici, ollo, porque aquí hai moitos inventos na calle principal e na avenida de Constitución, pero ojo ao comercio, ojo que facedes, ojo co espacio, e non vai a ser que os compradores teñan que marchar de Boiro, porque vai a ser, pode ser, están marchando de Boiro, estudiar ben o tema. Eu teño estudiado o que quería facer, pero ojo, porque pode salir o tiro por a culata. O que hai que ter ollo é como. Grazas. Facemos a segunda pausa publicitaria da noite, descansamos un chisco. Señor Dieste, descansamos un chisco, facemos a segunda pausa publicitaria da noite. De contado, estamos de volta con máis Contrastes Boiro. Última parte xa deste Contrastes Boiro que lles ofrecemos nesta noite de sábado. Imos falar agora de políticas sociais e voulle preguntar ao candidato de Iniciativa Cidade de Boiro polas súas iniciativas en materia de benestar. A Iniciativa Ciudadana de Boiro, cando era alcalde outra vez, abrimos un servicios sociales hasta a recuperación de drogaditos, 2 asistentes sociales, e todo o personal que fixera falta para servicios sociales. Eso está recortado. Era gratis, agora teñen que pagar. Adjudicoulle o servicio a uns amigos, contratista a dedo, que lle están dicindo os interventores que hai que facer contrato, como na piscina, como no servicio de... É igual, hombre, este xa fracasou, usted está fracasado, non ten nada máis que facer. Non veña aquí, vimos aquí a que usted rinde cuentas e non rinde cuentas, que nos conta milón. O Partido Popular de Boiro ten por costumbre boicotear todo o que fan os outros gobernos que houve ali. Tanto o anterior como a cando estuvo eu. Xa nos cargou o Hospital Comarcal, cargounos o Parque de Atraccións, cargounos Boiro Mostra, e nos quere cargar agora o que fixo, que o Parque da Negral non quixo abrir, 8 anos, o Viveiro de Empresa abriu o ano pasado a medias,
está cerrando os muiños, as rutas de turismo que hai, 12 rutas en Boiro que fixo o goberno anterior onde eu estaba, o correr en bici que quedou aí, que o fixemos nós, porque estaba eu tamén de turismo, as casetas cerradas de servicios públicos de Playa Barraña, os ciudadanos de Boiro teñen dereito a disfrutar das casetas, dos váteres, e este señor cercena todo. É un cabezón, nin siquiera deixa falar aos seus concejales. 8 anos. Pídolles que polo menos non empreguen calificativos, porque podemos debater sen empregar calificativos. Imos co partido, ten que rematar, imos co Partido Socialista. Porque leva a contraria sempre. Pero por dentro. Leva sempre a contraria. Unha pequena crítica, a empresa daquel non ten contrato, quer dicir, isto é un levantamento. No, este é un informe de intervención desta semana. Ese non é un informe que non está firmado. Sí, vale, que vai levantar usted un reparo de 80.000 euros porque a empresa non ten contrato. Levantou 3 reparos con 300.000 euros, entonces non é verdad, non ten 50 millóns das mareas. Non ten contrato. O reparo é un procedimento legal habitual para poder pagar. Outro informe de intervención non ir á cárcel do alcalde non cumpleu a lei do enriquecimento injusto. Non cumpleu o reparo é unha solución a pagar as obras. Non cumpleu a resta... E as cousas que non ten o presuposto e que hai modificacións e suplementos de presuposto. A regla de gasto no 2018. Polo que agora no 2019 e 2020, pois naturalmente temos que facer un informe. Vale, quer dicir, xa non dependemos do Concello de Boiro, xa dependemos de Hacienda. Quer dicir, o informe de intervención di que no primer trimestre do 2019 vamos cun déficit de 823.000 euros. E a tenor dos datos, se non se prevé... Porque se están pagando as subvencións do ano pasado, iso é momentáneo. Entonces, hai 1.700.000, quer dicir, o que non podemos facer, señor Díaz, é gastar o que non temos o último ano antes das eleccións, porque depois o pagamos. Bueno, políticas sociais, primeiros pasos, residencia de terceira idade, primeiros pasos, residencia de terceira idade, que hai que empezar a dar os primeiros pasos e a poder ser no centro urbano. Establecer e impulsar as políticas de conciliación familiar, creemos nos servicios sociais, polo que potenciaremos a coordinación entre as accións de política social e dependencia, e hai que rehabilitar o cuartel vello para entidades de carácter social como, por exemplo, a Buco do Mella. Señora Torrado. Bueno, nos servicios sociais, no benestar social do noso Concello, nos apostamos pola conciliación 100%, cubrindo todas as necesidades das familias do noso Concello á hora de conciliar a vida laboral e familiar. Para nós é unha prioridade establecer un programa específico do Concello para axudar ás familias nestas circunstancias. Para nós é importantísimo a residencia da terceira idade, unha residencia de terceira idade pública, non como o Partido Popular que leva 3 anos prometendo esa residencia e despois, durante esta legislatura, estivo intentando facer negocio con unha empresa privada a través de ceder unha parcela pública para facer unha residencia privada que efectivamente para facer negocio cos nosos maiores. Unha residencia privada non é capaz de acceder ás maiorías sociales, a xente do noso Concello, cas pensións que hoxe en día hai. Temos que apostar por unha residencia pública e, en concreto, na comarca do Barbanza, Boiro é un enclave importante, levámolo nós no Parlamento galego, estivemos traballando durante esta legislatura por esa residencia pública da terceira idade e, en lugar de andar ca conselleira dándolle parabéns e abrazándoa en todos os actos, deberá de exixirlle que cumpla con Boiro, que cumpla ca comarca do Barbanza e que cumpla cos maiores a través dunha residencia pública no noso Concello. Ciudadanos. Bueno, nós creemos que en materia de políticas sociais, demografía, atención ao rural, hai moitísimo traballo por diante e queremos centrar en boa medida unha parte do noso programa en estas áreas. Creemos que é fundamental para o fomento, para o impulso da conciliación familiar, a creación de novas plazas de guardería infantil. Creemos que a residencia de maiores é unha necesidade e hai que tratar de ubicala no centro de Boiro. Se hai algo peor que os nosos maiores se teñan que ir a unha residencia e incluso que teñan que deslocalizarse. Por lo tanto, prevención dos problemas de alcohol, drogas, violencia, reforzamento do centro de información á muller, reforzamento da figura do educador familiar con carácter permanente, é dicir, que non estea 6 meses, senón que estea todo o ano, é o enlace entre as familias e os centros educativos, protección da infancia e xuventude,
plans de sensibilización e prevención da violencia contra a muller, e sobre todo ter unha bolsa de emprego para ser capaz de darlle a posibilidade de integrarse laboralmente as mulleres vítimas de violencia de xénero para poder retomar a súa vida e recuperar a súa autonomía económica. Preguntamos ao señor Dieste pola cuestión do benestar. Bueno, nós este ano temos un presuposto de 1.324.000 euros para dependencia, risga, maiores, drogodependientes, muller, etc. Un incremento do 30%. E somos un dos mellores servicios sociales según as estatísticas da Xunta. Do Centro de Información á Muller que temos o xurídico, a psicóloga e tamén a educadora familiar que por cuestións legales só pode estar cando hai subvencións, porque está prohibido contratar o Concello e nós non temos un RPT actualizado onde este esa función, temos ese problema, pero é un problema legal de que alguén quer seguir ca plaza e aí nós non entramos tan nos xuicios. Bueno, somos dos mellores servicios de Galicia en eficacia e en actividades. Eso dito por todos os organismos nacionais e regionais. Fixemos o primeiro comedor social, os primeiros vales para alimentos. Vamos a ter unha nova gardería infantil para satisfacer toda a demanda actual. Fixemos unha, non chegou. Gracias a Dios, a que Boiro vai ben co noso goberno, a xente ven para Boiro, temas comercios de Boiro de todas as localidades do alrededor. E a residencia de terceira idade. Vostede ten este proxecto? Non. Este proxecto é amplio estudio económico, anteproxecto. Isto está presentado en Presidencia e en Servicios Sociales. Van a ser plazas 100% públicas, 200 plazas, 80 postos de traballo. Por primeira vez, pero está feito. Presento mo voso. Non fixemos nada, usted que fixo? Palabrería. En segundo lugar, a nova gardería vamos a facer. Vamos a aumentar os servicios do centro de saúde. E para os maiores vamos a ter máis. Da parte da terceira idade, a parte do terceiro plan de igualdade, xa levamos 2, con actividades nos colexios, formación para nenos, empezamos desde a base. Asistencia no fogar para maiores, talleres de memoria, musicoterapia, ximnasia terapéutica e aulas senior da UNED. Imos co Benega. Señor Dieste, o proxecto da residencia de terceira idade ten que presentar usted porque está no goberno. O bloque aínda non falta pouco, pero aínda non chegamos. Cando estemos no goberno presentaremoslo. É unha residencia de terceira idade pública pola que apostamos sempre. Non esa residencia de terceira idade privada como nos quería colar usted. Alégrome de que cambiara de criterio, pero a residencia pola que sempre apostou o BNG e pola que presentou a moción no pleno para que a residencia de terceira idade fose unha realidade en Boiro era, dende o inicio, unha residencia de xestión pública. En canto á súa ubicación, que é algo que me sorprende porque todos os grupos da oposición aquí apostaban por afastala do centro de Boiro, querían ubicala, incluso o señor Belo, usted quería ficar na finca do Paz de Goiáns, o bloque foi o que sempre discrepou desa ubicación que sempre quixo no centro de Boiro, e agora curiosamente todos os grupos, déxeme falar, que me está interrompindo, por favor. Curiosamente, agora aquí todos os grupos a queren no centro de Boiro. Bueno, alégrome de que fose o BNG que levase a iniciativa. Políticas sociais do noso programa, vivendas sociais. Presentamos moción a pleno para que as escolas dos mestres que están baleiras se rehabilitasen e se convertisen en vivendas de alugueiro social, para colectivos desfavorecidos, para mulleres que poidan ser vítimas de violencia machista. Esas escolas rehabilitadas como alugueiro social son unha realidade no Concello de Rianxo, porque onde goberna o Bloque sí que hai vontade polas políticas sociais. Vimos que en Boiro usted non moveu ficha, non fixo nada. Queremos políticas de igualdade, políticas de conciliación familiar e laboral, políticas de inclusión social. Imos co Partido Socialista, todo isto que estamos falando agora, vou sumar dúas cuestións máis, a cuestión demográfica e tamén a cuestión da atención a toda a xente que vive na parte máis rural do Concello. Comeza vostede. Comeza vostede, falábamos, dicía, de a cuestión demográfica e tamén da cuestión do rural, por diante máis ou menos un minuto de tempo. Sí, vamos a ver, tema do rural, pois hai que, bueno, ven un poquinho todo dado, a apertura dunha oficina de atención ao cidadán, que é fundamental, que hai que agilizar, racionalizar os procedementos administrativos, que tamén posta en marcha dos consellos participativos cidadáns, non sei se me perdín aquí. Non, continúe. Que
activar tamén, bueno, isto hai que facer un traballo previo, que dicir, para a posta en marcha dos consellos de participación cidadáns hai que facer un traballo previo porque hai que activar as asociacións de veciños. Algúnas funcionan, pero outras están paradas. Así como cada parroquia, bueno, desta forma cada parroquia podrá transmitir as súas demandas dunha forma coherente e organizativa. Tamén hai que poñer en posta en marcha dunha web directa ou unha app de denuncias veciñais, que dicir, por exemplo, calquer desperfecto, unha máquina que está roto, que dicir, pois subimos a foto a esa web, a esa app, e o que estamos facendo é poñendo en coñecemento desa deficiencia de inmediato no Concello. Tamén para estas cousas se pode utilizar a policía local. E aquelas persoas que non teñan acceso a internet, web, app, ou non teñan conocimento, pois un número de teléfono para esas deficiencias. De contado, seguimos falando de participación, agora pregunto ya a candidata de Boiro Novo sobre a cuestión demográfica e tamén sobre a cuestión do rural. Bueno, pois era participación cidadá, entendo? No, a primeira intervención que decía eu era sobre, el falou do que el considerou, eu preguntaba pola atención ao rural e polas políticas... Bueno, non teño problema das dúas cuestións. En relación á atención do rural, nós entendemos un rural vivo, todos teñen dereitos, vivan onde vivan, a xente que vive no rural paga os mesmos impostos que pagan os veciños do casco urbano e, polo tanto, teñen que ter os mesmos servizos. Ademais, entendemos que ten que desenvolverse unha recuperación da arquitectura tradicional e do paisaxe típico dos núcleos rurais e neso é no que imos a centrar o noso traballo a partir do 26 de maio. Levar os servicios básicos ata o último recuncho do noso Concello e apostar por unha calidade de vida mellor nos núcleos urbanos do noso Concello. E en relación á participación cidadá, que é o eixe fundamental do traballo de Boiro Novo e que foi tamén durante estes 4 anos na oposición, creemos que o máis importante no canle na participación cidadá para os vindeiros anos é volver a reabrir Radio Boiro, porque era a canle de participación cidadá máis importante que tiña no noso Concello e, por desgraza, o Partido Popular pechouno a 15 días de gañar as anteriores eleccións municipais. De participación cidadá falaremos na seguinte rolda, vexo que están impacientes por falar desa cuestión, pero insisto, falamos de atención ao rural e tamén da cuestión demográfica e a quenda de Ciudadanos. Bueno, unha breve anotación, e é que, bueno, en relación coa residencia de maiores do proxecto do que fala o señor Dieste, bueno, nós imos a impulsar a creación dunha residencia de maiores no centro de Boiro. En relación co proxecto do señor Dieste, me temo que teño unha mala noticia que darlle. Esos inversores cos que usted contaba no centro de... No, sí. Usted conta con inversores e ademais eu sei cales son os seus nomes e os seus apelidos. Estos señores están, xa tomaron a decisión. Por favor, non me interrompa. Iso ten que ser a concurso que sacar a Xunta, non o Concello. Deixamos que continúe. Usted non está capacitado para falar de no Concello, Deixamos que continúe o candidato de Ciudadanos. Ten que facer eso. Capacitado para estar no Concello. Capacitado para estar no Concello. Ten moito atrevimento e moi galáctico. Señores, por favor, continúe. Isto é o segundo. Non se lle fai o que se está descontando. Señor Dieste, continúe, por favor. De acordo. Ben, pois o que lle quero decir é que, primeiro, ese proxecto é fume. E segundo, o Centro de Tecnificación Deportiva é unha inversión... É unha información, pero está engañado. É unha información... E me está escoitando, me escoitará. Continúe, por favor. Adiante. E en segundo lugar, quero decirlle que a inversión do Centro de Tecnificación Deportiva vai na acometer para o seu coñecemento íntegramente a Federación Española de Voleibol, así como o ocuparse da administración do centro. Por lo tanto, o único que ten que facer o Concello é o que debería ter feito usted en moitas ocasións, é ceder infraestructuras e poñelas a rendir. É que vas facer con 25 diferentes asociacións deportivas, outros centros de tecnificación. Imos xa co Partido Popular. O sea, deportistas e asociacións dunha categoría de primeira e categoría de segunda. Eso é o que vai facer usted. Vai facer unha revolución do deporte en Boiro, pero para peor. Os cartos teñen que ir íntegramente aos clubes, aos entrenadores e aos rapaces. E o resto é un proxecto de segunda D. Estamos falando de dúas cousas absolutamente diferentes. O outro é o proxecto de segunda D que se ven abaixo nun ano. Bueno, voulle preguntar ao candidato á reelección pola cuestión da atención ao rural, pregunto a vostede tamén pola cuestión da demografía, cando queira. Pero a demografía, para asentar no rural, hai que facer o que estivemos facendo. O 80% das carreteras, das rúas interiores, das aldeas e das parroquias que estén en
condicións de uso. Separativo, que estamos facendo, alcantarillado, parques infantiles en todas as parroquias, incluso en algunhas parroquias 3 e 4 parques infantiles como é de Cures, saneamentos, alcantarillados, abastecemento de agua. Véalo, estaba, como estaba o paseo do Río Coruña, do Río Obreiro, que estaba aí toda a vida, e todo o mundo critica, pero nadie o fixo do que estuvo aquí, pero estaba aí toda a vida. Por eso o alcalde de Boiro leva ventaxa, porque ten capacidade de ver o que está no chan, e non no aire, e non fume. Tivo que presentaron a moción Boiro Novo pero mira, para Pomar que do vostede Río, se puxara a Boliña, traballar. Cures Aldea, Ameán, Abanqueiro, Núcleo, Triñáns, Comoxo. Hoxe movimenta. Estamos facendo 4 pistas para que movimenta. A aldea, con menos habitantes, medre. Pomar do Río, había 40 anos que non se lle tocaba. Cures Aldea, 40 anos que non se lle tocaba. A Boliña, 40 anos que non se lle tocaba. Todos sabendo, por favor, por favor, por favor. Eu xa sei que doe, pero hoxe o rural está mellor que nunca, mentras os progresistas o tiveron abandonado. E se meteron no plan E con 6.300.000 euros para Boiro. E máis, nós estamos invertindo cerca de 550 euros per cápita no casco de Boiro e a solidaridade dos impostos deste goberno estamos invertindo cerca de 2.100 euros per cápita no rural. Imos co Bloque Nacionalista, grazas, imos co Bloque Nacionalista Galego, por favor, señores, por favor, señor Dieste, ten que rematar porque xa lle daba, señora Torrado, por favor, señores, por favor, a ver, señor candidato de Ciudadanos, pídolles, por favor, que manteñan o nivel deste debate, que sexamos todos respectuosos cos demais, sobre todo conmigo, que son quen o ten que moderar, e pídolles tamén respecto á audiencia e tamén aos seus veciños e veciñas, porque senón, se falan todos vostedes á vez, aquí non facemos nada. Dixen que era a quenda do Bloque Nacionalista Galego, ten por diante aproximadamente un minuto e medio para falar do rural e tamén para falar da política demográfica. Adiante. Señor Dieste, vexe que vostede que as políticas que está levando para o rural non están funcionando, a ver se cambio, porque o rural cada vez está máis despoboado. Está presumindo ademais de obras que fixo en Cures, cando sabemos todos que esa obra está proxectada, orçamentada polo anterior goberno do BNG, e vostede levoulle 8 anos a chandar un aparcamento e poñelo en funcionamento para uso dos veciños, que foi o tempo que lle levou. En canto ao rural, os rurales non están dinamizados, pero que hai que dotalos de servicios básicos, xa non digo levar obras, infraestructuras faraónicas, nin ideas faraónicas. Non escape da realidade, porque non hai que Pero escoite, home, porque servicios como o da recollida do lixo, hai en aldeas que o camión da basura vai unha vez á semana, e o contenedor enchese moito antes, pero que hai, nin siquiera teñen os contenedores cos diferentes colores para separar o separativo, para plásticos, solamente teñen o do orgánico. O rural hai que cuidalo, hai que limpalo. Porque claro, o piche fai falta, claro que fai falta, e funciona moi ben cando nos meses previos ás eleccións, xa lle funcionou hai 4 anos, e agora usted pensa que lle van a funcionar, pero non tome os veciños por tontos porque non lle vai a funcionar, porque o piche, sí, fai falta, pero o que fai falta son servicios básicos dignos de calidade. E a limpieza, é o que lle estou dicindo, o servicio da recollida do lixo é algo que levamos demandando anos dende o BNG. E usted fai caso omiso, porque para usted Boiro está ben, pois non, Boiro non está ben. É o mantemento dos colectores que cheiran, xa non é só nas aldeas, é que no centro de Boiro non se pode ir por non limpar algo tan básico como é pasar unha chorreadora e limpar para que podamos ter habitabilidade. Eso tamén é turismo. Imos con iniciativa Cidade de Boiro e seguimos falando de outros asuntos, adiante. Pero que este alcalde non se está mentindo unha barbaridade. Que fala de 40 anos no rural, o que eu fixe todas as pistas, os alumbrados públicos, dentro das casas, eso foi un eu, hombre, que está falando usted? Foi Paquito. Que foi Paquito? Usted fixo algo no sitio, Paquito fixo tamén, pero fixo, o que fixen no eu, vale? E non usted, teña un pouco de respeto, que non deixa falar os seus concejales, levan 8 anos e hai 7 concejales que non aparecen, nunca falaron nos plenos. Este señor non lle deixa, dice, ganei 2 eleccións, vou ganar, vos non salades nin na prensa, nin faledes. Usted aquí non está no pleno, aquí está como a nós, un máis. Pois preguntáballe eu a vostede pola cuestión demográfica do rural. Sí, o rural. Eu deixei, hasta que entrou o Partido Popular, un proxecto de Iniciativa Comunitaria de Desarrollo Rural, aquí está, de 95. Cando eu deixei a alcaldía de Boiro, deixei este proxecto. Ven o Partido Popular, é igual que fixe co hospital, con Boiro Mostra, con o Parque de Tadeo, ou chafou.
E o desarrollo do rural, como se desarrolla? Axudándolle, e non meténdolle o catastro tan alto, Madrid, a xente, Facenda. cállese usted, non bote a culpa a Hacienda, que eu tuve un gerente... Pídolle respeto nas intervencións. Pero, por favor, eu non quero que me interrumpa cando lle estou rebatiendo, que me conteste el despois, pero que espere, porque eu tamén sei defenderme. Continúe, por favor. Eu estou nunha democracia e a min as mentiras que as diga, pero que deixeme desmontarlas, porque é isto, eu estuve de alcalde 9 anos e non permitín que fixeran a revisión catastral. É cousa do alcalde. Hai Ayuntamiento de España que leva sin facer a revisión catastral desde o ano 1997. Estuvo hai pouco co gerente, en Coechea, en Coruña, e me dixo que podíamos baixalo. E eu prometo baixalo. No, señor, porque me dixe a mí que non. Usted non, porque usted non ten capacidade para eso. A mí xo. Vale. Entón acaba de decir que ver en Goechea Bueno, é o que pon, Ten que é un rematar, catastro. ten que rematar porque querolles dicir Pero unha... deixa que querolles- saque- Nunca se poden ir a Señores, por favor, Encima. querolles dicir unha cuestión, querolles dicir unha cuestión, querolles dicir unha cuestión que é importante que, señor, por favor, señor Velo, por favor, querolles dicir unha cuestión que é importante porque a seguinte vai ser a derradeira rolda, señor Velo, espera un momentiño, por favor. Querolles dicir que a seguinte é a última rolda antes do minuto final, así que imos aproveitar esta última intervención para falar de participación, unha cuestión que xa tamén se estaba comentando nos últimos minutos, e tamén de transparencia. Voulle dar a palabra á candidata de Boiro Novo, que xa na anterior quenda tamén falou de participación, ten agora a oportunidade de seguir afondando nesa cuestión e tamén na cuestión da transparencia. Sí, efectivamente, é que evidentemente se algo brilhou pola súa ausencia en estes 8 anos do goberno do Partido Popular foi a falla de participación cidadá e a falla de transparencia por parte deste goberno. Para nós é prioritario apostar pola participación cidadá. O goberno do Partido Popular pensou que a xente do noso concello eran nenos pequenos, que non podían asociarse, que non podían ter un tecido asociativo vivo que fixera propostas concretas para melloras do noso concello. Durante todo este tempo pechou a radio municipal, que era unha canle de participación pública no noso concello, era unha canle na que poderían falar todas aquelas persoas que estaban implicadas na vida social e cultural do noso concello, e tamén pechou radicalmente todo tipo de iniciativa de participación pública no noso concello. Incumpleu o Regulamento de Participación Cidadá ao negarse a aplicar os presupostos participativos que, de xeito, durante toda esta legislatura, Boiro Novo foi quen de, a través das nosos medios, ferramentas informáticas, poder dar ese servicio á cidadanía para poder achegar as alegacións, as necesidades importantes ao noso concello a través da ferramenta que éramos Boiro Novo. Boiro é un pobo que, dende os últimos 8 anos, perde poboación. Un pobo que perde poboación é un pobo sin futuro. Nos o que queremos é poñer en marcha o Plan 20.000. O Plan 20.000 implica unha batería de medidas que vai a posibilitar pois, a recuperación desa poboación e acadar esa cifra nos vindeiros anos, de tal xeito que teñamos unha participación maior nos impostos de carácter estatal e, por lo tanto, cambiemos o concello de categoría, o que nos vai a permitir tamén incrementar de maneira moi sensible os orzamentos municipais. Imos co Partido Popular, teñen que ser intervencións breves, voulles dar un pouco menos de un minuto. Partido Popular. Bueno, en cuanto a transparencia e participación, está claro que nos implantamos a administración electrónica que favorece a trámite de información a todos os partidos políticos, a todos os ciudadanos, facturación, escritos, eso é transparencia e participación. En canto aos empadronamentos, o crecemento vexetativo de Boiro, usted lee o periódico e o sabe, además de Ribeira, é positivo. Outra cousa é o empadronamento. Usted non sei se sabe que ten que amortizar casi todos os anos cerca de 200 defuncións e para igualar que hai que haber outros 200 nacimentos. Nos estamos crecendo, pouco, pero estamos crecendo. Imos gracias, señor Dieste, temos que ir co Bloque Nacionalista Galego. Gracias. O saldo vegetativo negativo é de... Por favor, Bloque Nacionalista Galego. É dicir, morrenos... Candidato de Ciudadanos, non creo que vostede sexa o candidato do Bloque Nacionalista Galego. Adiante. Ben, dende o BNG levamos no programa, levámoslo xa hai 4 anos, e foi unha aposta sempre, é un pilar fundamental da nosa ideoloxía, do noso programa, a participación veciñal. Para iso, xa cando estábamos no goberno, tiñamos en funcionamento os consellos parroquiais con un orzamento participativo, no que se daba voz a todos os veciños e podían tamén decidir en que podían gastar unha pequena cantidade do orzamento xeral do concello.
Queremos tamén abrir unha oficina de atención á cidadanía, xa o levamos aí 4 anos, digo, porque agora escoito tamén que hai outra xente que o leva, alégrome de que gusten as propostas do BNG. Esa oficina de atención á cidadanía sería para evitar a burocratización e para favorecer tamén a participación e a promoción do asociacionismo por parroquias. Iniciativa Cidade de Boiro, pregúntolle sobre a cuestión da participación. A participación ciudadana hai que abrila porque estaba funcionando, antiguamente funcionaba. O señor Dieste cortacircuitou todo, impediu toda a participación, non hai máis que verlo como fai. E entonces isto hai que participar, pero tamén para que haya nacimientos, para que haya calidad de vida, hai que aliviar a carga fiscal. Boiro é unha gran área comercial e necesita aparcamentos. Temos un aparcamento cerrado e alquilou outro, imitando a unha farmacia que alquilou un local, hasta non sabe discurrir, e leva aí 8 anos, e agora, como ven as eleccións, alquilou terrenos. Pero, se hai actividade económica no Concello de Boiro, se hai comercio, se ven a xente de fora, pois hai que cuidala, e ten que ter onde aparcar. Imos co Partido Socialista sobre transparencia, moi brevemente. Sí, aposta pola transparencia, publicacións de información na web municipal clara, rigurosa, que dicir, o que leva a mellora da web municipal, que dicir, transmisión en directo dos plenos, que dicir, hai que transmitir os plenos en directo, e creación dun espacio físico dentro do Concello para as distintas formacións políticas que están representados no Concello, hai a terceira planta que está abandonada, habilitar un espacio para roldas de prensa en común nesa mesma zona e facer un regulamento da utilización desos espacios. E antes, polo tema da atención rural, que se me foi, que dicir, o tema de internet, wifi nas parroquias, hai que facer o saneamento das parroquias, o abastecemento de agua, que hai comunidades de veciños que teñen problemas no verán, a recollida de lixo, máis contenedores, con recollida selectiva de cartón, vidrio, envases, a limpeza viaria, que dicir, carreteras e camiños, alumeado público, pero para conseguir isto o que temos que facer é, previamente, un estudio desas deficiencias, un plan director, dotar o servicio municipal dun equipo humano material, plan de traballo e un orzamento para ese plan de traballo. Bueno, pois agora entramos na parte final do programa e o minuto final, no que cada un de vostedes se vai dirixir a toda a audiencia de Canal Rías Baixas e en especial, por suposto, os seus veciños e veciñas, os veciños e veciñas de Boiro. Querolles lembrar que é unha mensaxe clara, limpa, sen alusións, sen críticas, sen ningún tipo de comentario ao resto de candidatos aquí presentes, nin tampouco ao resto de formacións aquí presentes. Así que pídolles que respecten esa cuestión. Ten por diante o candidato de Ciudadanos, 60 segundos, aquela cámara. Pídovos que me escoitedes. Boiro é un pobo que presenta un potencial enorme. Desde Ciudadanos presentamos un proxecto e un equipo con un obxectivo único: facer de Boiro o mellor lugar para vivir. Queremos mellorar a calidade de vida dos boirenses. En Ciudadanos impórtanos as persoas, impórtanos a xente. Ofrecémosvos un proxecto realista e maduro. Ofrecémosvos un equipo de xestores capaces e solventes, un equipo que se vai a dedicar a traballar por todas e todos os boirenses nos vindeiros 4 anos. Convídovos a imaginar un Boiro dinámico, un Boiro cultural, un Boiro de oportunidades. Nós somos o equipo do cambio de futuro. Quero pedirvos que, a hora de elixir o voto, pensedes en vos, pensedes nas vosas familias, pensedes no voso benestar e no voso futuro. Grazas, señor Rodríguez. Minuto final para a candidata de Boiro Novo, 60 segundos, aquela cámara. O día 26 de maio é o día no que o teu voto vale o mesmo que o voto de calquer poderoso que teñas na cabeza. Nós cremos na intelixencia colectiva. Cremos que a xente non se deixa enganar nin por paracaidistas de campaña, nin por ocurrencias de última hora. O traballo feito por Boiro Novo durante estes 4 anos nos avala e acredita que somos quen de gobernar dende o minuto 1 da legislatura e que somos quen de gobernar coa xente. Por iso convidámosvos a sumarse ao proxecto de Boiro Novo, sumarse todos e todas para construir un goberno en positivo e votade con ilusión. Grazas, señora Torrado. Derradeira intervención do candidato do Partido Socialista, 60 segundos, aquela cámara. Os socialistas de Boiro presentamos un proxecto moi ambicioso, sabémolo, pero tamén sabemos que é realista e coa axuda de todos os veciños e veciñas poderemos conseguilo. Levamos moitos meses traballando e escoitando a todos os cidadáns para atender as súas demandas e queremoslo seguir facendo. O proxecto que presentamos é só o comenzo de todo o que queremos facer por ese Boiro de futuro.
pode avanzar e chegar a facer de Boiro o lugar do futuro que todos queremos e merecemos. Precisase un cambio e agora temos a oportunidade de facelo este 26 de maio nestas próximas eleccións municipais. Grazas, señor Romero. Imos coa intervención, o último minuto do candidato de Iniciativa Cidade de Boiro, a que lea a súa cámara. Señores ciudadanos e ciudadanas de Boiro, saben ustedes que o 26 hai eleccións locales e é o momento de cambiar de alcalde e de elegir alcalde ao seu servicio. Eu, no ano 1984, fixe unha declaración na prensa e eu estuve practicando sempre, dicindo, soy un mero catalizador de ideas, é imposible gobernar sin atender aos ciudadanos. Saben que fun alcalde e saben o que se fixo e seguirei no facendo. Fundamentalmente será traer a residencia, rebaixar o catastro, que é a cousa do Concello, que lle fai a petición á Hacienda, abrir o Concello aos ciudadanos, atender os escritos, dar as licencias, promover toda a iniciativa industrial e apoiar aos emprendedores. Porque Boiro funciona se todo o Concello funciona. O Concello e o alcalde é o único que hai no pueblo de Boiro. Grazas, señor Velo, completou xa os seus 60 segundos de intervención e a quenda do Bloque Nacionalista Galego, a que lea a súa cámara. Grazas. Ben querida veciña, ben querido veciño, estamos nun momento crucial para o futuro de Boiro. O vindeiro 26 de maio xogámonos moito como colectivo. É hora de apostar polo BNG, unha organización seria, rigurosa e comprometida con toda a veciñanza. Esta legislatura pasada fixemos un traballo dende a oposición, crítica, pero constructiva, coa finalidade de mellorar o noso municipio. Xa nos coñeces a nosa forma de traballar, o noso compromiso. Agora coñeces un pouco máis tamén das nosas propostas para Boiro. Temos un proxecto coas ideas claras, como podes comprobar. Temos ademais equipo, estamos preparados para gobernar con transparencia, con rigor e con seriedade. E por iso, o 26 de maio queremos o teu voto de confianza, porque Boiro merece un goberno coa vontade real de mellorar a calidade de vida das veciñas e dos veciños de Boiro. E por iso, o 26 de maio convídoche a votar ao BNG. Grazas, señora Suárez. Rematamos coa intervención do candidato á reelección, o candidato do Partido Popular, por diante 60 segundos aquela cámara. Boas noites, veciños e veciñas de Boiro. O día 26 de maio é un día importante para o futuro de Boiro. Toca escoller entre un goberno a 1 ou un goberno a 5. Nós fixemos o noso traballo. O día 27 non nos podemos arrepentir. Nós fixemos un traballo cun equipo con experiencia eficaz e demostramos a nosa xestión e aí está a vosa vista. Nós vamos a traballar por un Boiro unido, por un Boiro próspero. Creamos un pueblo en paz, humano, próspero, sostible. Nós gobernamos para todos, sin sectarismos. Boiro vai ben. Nós gobernamos por os veciños, porque primeiro é Boiro. Nós temos proxectos, fixemos moitas cousas, pero queremos mellorar, temos máis. E se Boiro quere, eu podo. Grazas, señor Dieste, completou tamén o seu tempo. Grazas aos seis por participar neste intenso debate do Concello de Boiro. Antes de marchar, que xa estamos a piques de botar o peche, lembrolles as vindeiras datas, os vindeiros debates, que xa estamos entrando, por certo, na recta final da campaña electoral. O vindeiro luns visítanos o Concello de Marín, o martes é a quenda de Vilagarcía, o mércores Ribeira e o xoves xa chegamos ao remate destes debates electorais, o xoves coa visita dos candidatos á alcaldía do Concello de Pontevedra. Graciñas, como sempre, pola súa atención e gocen do que queda da fin de semana.